A Baixa Idade Media é o período histórico que abrangue a historia europea dende o século XI até o século XV. Podedes ver este vídeo sobre a época. Comeza coa batalla de Hastings en 1066, fundación do Reino de Inglaterra, e remata co xerimento do Renacemento en Italia e de España. Como data e remate emprégase dúas datas. Ben, a conquista de Bizantino polos otomás en 1453, o descubrimento de América por Cristóbal Colón o 12 de outubro de 1492. A partir do século XI producíronse grandes cambios. Os territorios rurais comezan a nobilizarse e así establecese un novo grupo social chamado burguesía urbana. Estas comunidades foron chamadas burgos, Renacemento do comercio. Algúns membros da burguesía dedicáronse a crear oficios. As guerras acabaron, o que reduce a alta taxa de mortalidade e a poboación aumenta considerablemente. Inventáronse muiños que aumentan a produción. Ademais, os muiños permiten o traballo libre e deste xeito as persoas poderían dedicarse a outras actividades. Os campesiños e os servos melloraron a súa vida grazas á adquisición de dereitos. Neste momento, debido ao boom comercial, apareceron moitos comerciantes. Eles trouxeron produtos exóticos do leste e vendéronse nas feiras das cidades. En case toda Europa, o sistema feudal disolveuse. No século XIV, debido a unha etapa de guerras, fame e rebelión de campesinos. Aquí vos deixamos a nosa presentación.